Moi boas, hoxe traigovos un vídeo que pode ser unha especie de formación sobre procedementos de mobilidade do profesorado. Espero que sexa do voso interese e que, como a min, aprendades nel moitas cousas. Imos aló. Pois nada, imos entón falar un pouquiño de procedementos de mobilidade do profesorado. Falarei pois do concurso de adxudicación de destinos provisionais, do concurso xeral de traslados, das comisións de servizo, da restricción para sustitucións, do concurso de adultas, concurso de orientación e de algunha outra cousa máis que iredes vendo pouco a pouco. Pois ben, en primeiro lugar, bueno, isto é un índice no que vos resumo pois un pouco o que ides ver nesta formación, pois que vai ser en primeiro lugar a diferenza que hai entre os distintos procedementos de mobilidade do profesorado en canto pois a prazos, participación, adxudicación. En segundo lugar, irei centrándome en concurso por concurso. Primeiro falarei do CXT, despois do CADP, despois da restricción, comisión, concurso de adultos, orientación, etcétera. Aquí tede en conta que vou ir pois a cousas moi concretas que son as que xeneran pois habitualmente as dúbidas máis frecuentes. Non vou ir tanto a como se participa no CXT, como se barema o CXT, como se participa no CADP, etcétera, etcétera. Vou ir, xa digo, ás preguntas que máis habitualmente me adoitan facer. E despois rematarei pois falándovos un pouco de outras opcións que hai de mobilidade tamén, como poden ser permutas e outro tipo de concursos que xa veremos posteriormente. Ben, quero empezar con esta imaxe simplemente a modo de que hai que entender a xente que confunde todos os procedementos, a xente que confunde o CADP co CXT, coa restricción para sustitucións, xente que no CADP ou que no CXT quere pedir afíns, xente que no CADP pensa que funciona por baremo. Entón, amoso simplemente esta imaxe para que vexades que ata a propia Consellería non é capaz de diferenciar nin visualmente sequera os seus propios procedementos. É dicir, poderíavos dicir dos seis, aquí hai 6 procedementos, poderíavos dicir que un é o CXT, outro o CADP, outra a restricción, ou incluso vos podería dicir que outro é FProfe, que nin siquiera é un procedemento. Entón, partindo de que debemos entender pois a confusión que se xera neste tipo de procedementos, pois vou, como digo, pois ir un a un explicando pois os prazos de cada un, quen pode participar, onde se participa, cando sae a adxudicación e, bueno, algunha cousa máis que vai habendo. Comezo polo CADP, que é o concurso de adxudicación de destinos provisionais, que o prazo habitualmente é no mes de xuño, cando comeza, e abarca tamén pois uns cantos días do mes de xullo. Quen pode participar aquí? Pois persoal interino que teña o posto consolidado, tamén lóxicamente sustitutos ou sustitutas. Tamén pode participar funcionariado, ou máis ben, debe participar, se quere que lle den destino, funcionariado de carreira con praza que non teña destino definitivo. E tamén incluín o persoal funcionario de carreira con definitiva porque, aínda que soe un pouco raro, sí que é certo que hai certo persoal funcionario de carreira con definitiva que digamos que de oficio non participa no CADP, pero sí que hai certos corpos e especialidades que sí se lles permite ao funcionario de carreira con destino definitivo participar no concurso de adxudicación de destinos provisionais. Estamos falando de profesorado do Corpo de Escolas Oficiais de Idiomas, profesorado de conservatorios, profesorado da especialidade de procesos de produción agraria e profesorado da especialidade de operacións de produción agraria. Con respecto á páxina de participación, bueno, todas comezan igual, edu.xunta.gal, como xa sabedes, pero neste caso, pois, hai que poñer unha barra e hai que poñer CADP, e aí é onde se participa. Con respecto á adxudicación do CADP, pois, hai unha adxudicación provisional, que sempre é cara a finais de xullo, nos últimos días. Despois, hai un prazo de renuncia que é moi breve, normalmente de 2 días, e despois xa os primeiros días de agosto é cando sae a adxudicación definitiva do CADP. Con respecto ao concurso xeral de traslados, ou CXT,
O prazo habitual de participación está aberto cara aos meses de outubro, novembro. Aquí, como temos o concurso pode ser estatal ou pode ser autonómico, aquí cando é autonómico adoita ir os prazos un pouco máis adiantados con respecto a cando é estatal, pero bueno, sempre adoita ser en outubro ou novembro. Quen pode participar aquí? Principalmente, digo principalmente porque hai máis colectivos que van ter que participar, pero principalmente pois, funcionario de carreira que teña destino definitivo e que voluntariamente quere cambiar de centro, profesorado, funcionario de carreira tamén, que non teña aínda o seu destino definitivo, que polo tanto é persoal provisional, e por suposto funcionariado en prácticas, que xa sabedes que participan con 0 puntos. Neste caso, a páxina web de participación pois é www.edu.xunta.gal/cxt. E aquí no CXT tamén temos unha adxudicación provisional e unha adxudicación definitiva. Aí poño marzo para a provisional, aínda que hai anos que pode ser abril, polo que vos comentaba antes, e a definitiva pois pode ser abril, pero tamén pode ser maio, vale? Con respecto ás comisións de saúde e de conciliación, digamos que teñen un prazo que sempre é o mesmo, pero que non podemos dicir nunca cando vai ser exactamente. Por qué? Porque o prazo sempre vai ser despois de que saia a adxudicación definitiva do CXT, do concurso xeral de traslados, publicada no DOGA, e claro, como non sabemos cando vai ser, pois ás veces é en abril e outras veces é en maio. Entón, en función diso, teremos, unha vez que se publique, como digo, no DOGA, a 10 días hábiles para participar e solicitar comisións de saúde e comisións de conciliación. Quen pode participar? Pois todo o profesorado que cumpra requisitos, incluídos, por suposto, profesorado interino e sustituto co posto consolidado, vale? Con respecto á páxina de participación, aquí é onde poden empezar os líos. A páxina de participación das comisións de saúde e de conciliación é a mesma que a do CADP, pero cando alguén pide unha comisión de saúde ou de conciliación, faino a páxina do CADP é no prazo da adxudicación definitiva relacionado coa adxudicación definitiva do CXT, non no prazo ordinario do CADP de xuño, vale? Nas comisións de conciliación tamén falamos dunha adxudicación provisional e definitiva, que neste caso coincide pois coa adxudicación provisional e definitiva do CADP, do que xa falei anteriormente. Con respecto ao procedemento de restricción que incluíno aquí como procedemento de mobilidade, cando realmente o que implica é pois precisamente reducir a mobilidade, pero por iso precisamente o quixen incluir aquí tamén. O prazo é de mediados de xuño a mediados de xullo, normalmente de 15 de xuño a 15 de xullo, e aquí só pode participar o profesorado interino e o profesorado sustituto. Onde se participa? Na web edu.xunta.gal/substitutos, non confundir aquí con sustitutos listas, que é onde se consultan as, xa sabedes, as vacantes, as listaxes de sustitución, etc. E aquí, lóxicamente, pois non falamos de adxudicación, falamos máis ben de que a administración nos admita a restricción ou non a admita, xa veremos despois en que sentido. Ben, con respecto ao concurso de adultos e ao concurso de orientación, eu penso que podo explicar os dous á vez, xa que coinciden en todo, como vedes aí maioritariamente. Coinciden en prazo, que normalmente estes últimos anos é certo que estaba coincidindo co prazo do CXT, ou máis ou menos coincidindo, pero é certo que desde nos últimos, digamos, 5 ou 6 anos o habitual era que coincidiran en prazo co CXT, pero nestes últimos anos o que está facendo a administración pois é sacar primeiro o CXT e despois saca o resto dos concursos, se o saca, porque xa sabedes que nin o concurso de adultos nin o concurso de orientación pois saen todos os anos, vale? Sae máis habitualmente o concurso de orientación, aínda que este ano coincide, pois que saen conxuntamente no 2024, houbo tanto concurso de adultos e adultas como de orientación. E xa digo, coinciden nos prazos, normalmente outubro ou novembro, independentemente de que sexan ao mesmo tempo do CXT ou despois do concurso xeral de traslados.
Quen pode participar? Aquí é onde está a diferenza. No concurso de adultos pode participar funcionario de carreira con destino definitivo, provisional ou en prácticas de calquera corpo, do que haxa vacantes principalmente. En cambio, no concurso de orientación só pode participar funcionariado do corpo de mestras con destino definitivo, provisional e tamén en prácticas. Aquí repetimos páxina de participación nos dous casos, tanto no concurso de adultos como no de orientación. A páxina de participación é edu.xunta.gal/cxt e a data de adxudicación, pois aquí non puxen unha data exacta porque a verdade é que pode variar, pero sempre sabemos que a adxudicación provisional e definitiva do concurso de adultos, do concurso de orientación, vai sair antes, polo menos a definitiva, antes do concurso xeral de traslados, vale? Disto tamén de que pasa se me adxudica no de orientación, se sigo participando no xeral, etc. Disto falarei tamén un pouquiño máis adiante. Bueno, cousas concretas, como vos dicía, que vos vou ir falando de cada un destes procedementos de mobilidade. Con respecto ao concurso xeral de traslados, unha das dúbidas máis habituais que preguntades é que teño que poñer en vernáculo cando nos atopamos con ese palabro na participación, na web de participación do concurso xeral de traslados. É moi sinxelo, moi sinxelo. O vernáculo simplemente fai referencia a esas especialidades que o decreto de plurilingüismo nos di que temos que impartir en galego, vale? Pero é certo que lembrarse disto, que son as especialidades nas que hai que marcar vernáculo galego, no resto hai que marcar vernáculos en requisito lingüístico, sí que é difícil lembrarse dun ano para outro, sobre todo, de que son en mestres, no corpo de mestres, as especialidades de educación infantil, educación primaria, ciencias sociais e xeografía e historia. Fixadevos que falamos de especialidades. É unha dúbida ou un erro bastante frecuente pensar que dentro de educación primaria se inclúen todas as especialidades do corpo de mestres, digamos, pero non, son as especialidades de educación infantil e educación primaria, é dicir, PT, AL, música, educación física no corpo de mestres, etc., serían sen requisito lingüístico no caso do vernáculo. Despois, en secundaria, vernáculo galego, temos xeografía e historia, bioloxía e xeoloxía, e as especialidades todas referentes a FP. Despois temos todas as especialidades do corpo de profesores especialistas en sectores singulares da formación profesional. E, por último, todas as especialidades do corpo de catedráticos de música e artes escénicas. É dicir, todas estas especialidades son vernáculo galego ou teñen que indicar na participación no concurso de traslados vernáculo galego. Como se busca? Porque a min sempre me pasa o mesmo. É dicir, chega o momento do CXT, alguén me pregunta e Pablo pois non se acorda de todas estas especialidades que teñen vernáculo galego. Entón, eu teño un truco que vos transmito aquí, que é tan sinxelo como ir a orde que convoca a convocatoria do concurso xeral de traslados, e nesa convocatoria eu busco a palabra bioloxía. Buscando bioloxía, uns dos primeiros resultados que ides a topar xa vos vai dar directamente o parágrafo no que se recollen todas estas especialidades que son as de vernáculo galego. Vale, ese é o meu truco, podedes usalo se vos é preciso lembrar cales son as especialidades con vernáculo galego. Ben, outra pregunta moi habitual relacionada co concurso xeral de traslados, pois é o tema de renunciar ao baremo, vale? Aquí pode haber dúas preguntas. Unha é, que implica renunciar ao baremo? E outra é, aconsellasme renunciar ao baremo? Empezo pola segunda. É difícil aconsellarlle a alguén algo que debe ser unha decisión voluntaria e propia desa persoa, vale? O que sí hai que deixar claro que renunciar ao baremo non che garante tampouco que por iso che vayan deixar de dar unha praza, que é o que busca a xente cando renuncia ao baremo. É dicir, renuncio ao baremo porque vou ir con menos puntos e así intento que non me adxudiquen para que o ano que ven quedar en mellor posición e que me adxudiquen onde quero. Primeiro, para que che adxudiquen onde queres, teñen que sair vacantes onde ti queres. Se non saen, aínda que fagas iso de renunciar, se o ano seguinte non saen, non chas van a adxudicar porque non as vai haber. É algo que pode pasar, vale? De feito, o ano que a mí me deron a definitiva, sempre conto o mesmo, a unha rapaza que eu coñezo na zona de Ferrol, quedou, neste caso non renunciar ao baremo, pero imaxinadevos que renunciar, quedou de primeira po concurso do ano seguinte, primeira provisional.
Que pasou? Que o ano que a mí me deron a miña definitiva, todas as persoas últimas foron adxudicadas na zona de Ferrol, que era a zona que lle interesaba a esta persoa. O ano que concursou esta persoa, supostamente das primeiras que ia ter mellor destino e tal, pois non saíron prazas na zona de Ferrol, non lle deron zona de Ferrol. Vale, probablemente, se o ano meu esta persoa tivese algo máis de puntos, pois lle daría na zona de Ferrol, vale? Iso por un lado, e despois por outro que ti podes renunciar ao baremo para que non che dean, pero pode que por calquera cousa saian máis prazas das que contabas e vanche adxudicar igual un destino con menos puntuación que vai ser nun sitio peor o que che darían se non tivese renunciado ao baremo. Vale? Dito isto, que implica renunciar ao baremo? Porque hai moita xente tamén que pensa renuncio ao baremo vou con 0 puntos. Non. Renunciar ao baremo non é ir con 0 puntos. Renunciar ao baremo é participar sen puntuación, excepto coas destes dous apartados que estades vendo agora en imaxe, que é o apartado 1.1.2, que é ese apartado que fai referencia ao tempo que estivemos de provisionais ata que nos deron o destino definitivo. É dicir, se levas moitos anos de provisional, é probable que aí teñas moitos puntos. E o segundo apartado é o 2.1.2.1, que é o tempo de servizo que teñamos como interinos ou interinas, sustitutos, sustitutas, que tamén se fuches moito tempo, interino, interina, sustituto, sustituta, pois tamén vas ter moita puntuación, vale? Ben, co tema da renuncia ao baremo, penso que nada máis, entón avanzamos. Esta imaxe vou aproveitala para falarvos un pouco do tema este do bilingüismo. Seguro que algunha vez escoitastes a alguén dicir algo como ostras, resulta que saltaron a tropecentas persoas no CXT e deronme a min, non entendo como saltaron xente, nin como me chegaron a adxudicar a min unha vacante, é que encima esa vacante é bilingüe, é dicir, vou ter que impartir a miña materia en inglés no quinto inferno, vale? Normalmente iso correspóndese con un erro involuntario e que ten explicación e que se pode evitar. Entón, vou vos explicar o erro para que se vos dá o caso, pois poidades evitalo. As persoas que participades forzosamente no CXT, é dicir, que non ten destino provisional, funcionariado en prácticas, etc., tedes que cubrir obrigatoriamente un apartado que é o que estades vendo na imaxe de participación con carácter forzoso. Neste apartado, que é o mesmo apartado onde, como vedes, se ordenan as provincias, hai un momento no que aparece unha sección de bilingüismos. Vale? Lembrade que estamos no apartado de participación forzosa, onde ordenamos as provincias. É dicir, este é o apartado ao que a aplicación do CXT vai cando non hai destino ou cando non atopa destino para nós nas peticións que lle facemos voluntariamente na pestana de peticións. Vale? Entón, se non hai destino para nós nas peticións que facemos voluntariamente, a aplicación, se participas forzosamente, o que fai é ir á adxudicación de carácter forzoso, que che vai dar nas provincias, e se aí marcaches o bilingüismo, estás pedindo o bilingüismo en todo Galicia. Vale? Polo tanto, se aí onde vedes bilingüismo seleccionades inglés estando habilitados, lóxicamente, o que significa, o que lle estás dicindo a aplicación é, mira, se non hai vacantes nas peticións que fago na sección de peticións voluntariamente, que saibas que cando me adxudiques por provincias, váleme calquera centro de Galicia, de calquera sitio de Galicia, e aínda que teña bilingüismo, porque as vacantes bilingües non se adxudican de oficio. É dicir, se non o pides, non che dan. Polo tanto, o meu consello cal é que nesta sección non indiquedes nada relacionado co bilingüismo, que o deixades en branco, e se realmente queredes facer peticións con bilingüismo, facedeas na pestana de peticións e aqueles centros onde vos impartise, onde vos interese impartir a vosa materia bilingüe. Iso sí, se vos dá exactamente igual onde, pois podedes ordenar aquí as provincias, marcar o bilingüismo, pero tede en conta que é probable que pase iso, que quede unha vacante bilingüe que non a pide ninguén e que só a pidiches ti, que salten a moita xente, que a vacante sexa no quinto inferno e que xa axudiquen a ti de premio. Vale? Así que tedeo en conta isto. Máis cousas relacionadas co CXT. Unha pregunta habitual, ou máis que pregunta, é unha sorpresa que se leva moita xente cando chegan as comisións, ellas rexeitan
por ter renunciado ao CXT, porque hai moita xente que pensa que renunciar ao CXT implica que sí que participaches nel, pero non. Se renuncias á adxudicación provisional do CXT é o mesmo que non ter participado, polo tanto, cando vayas pedir unha comisión, vaste levar a sorpresa de que xa van denegar porque non participaches no concurso de traslados, aínda que ti participases e renunciases, porque como vos estou transmitindo, renunciar é o mesmo que non participar. Así que, resumindo, se despedir unha comisión de conciliación, de saúde ou calquera outro tipo de comisión, que hai máis, despois xa vos falarei das outras que hai, non renunciades ao CXT, vale? Ben, con respecto ao concurso de adxudicación de destinos provisionais, tamén hai algunha cousa ou algunha pregunta que se repite moitísimo, que é, por exemplo, as relacionadas cas provincias, e despois xa vos falarei dese rapaz que está aí dicindo, pero se eu non participei nin pedín por esa especialidade. Comezo coas provincias. O tema das provincias hai que entender que ti, cando estás participando no CADP, estás ordenando provincias, porque hai unha sección específica onde se ordenan as provincias, se as ordenas, vale? É certo que hai colectivos que as ides ter que ordenar obrigatoriamente, vale? Como, por exemplo, o profesorado en expectativa, funcionariado en prácticas, ides ter que cubrir as provincias sí ou sí. Pero tamén é certo que hai outros colectivos, como interinos, sustitutos, que non tedes por que ordenar as provincias. E o que tedes que ter en conta, os que non estades obrigados a indicar as provincias, é que se as pedides, se as ordenades, se as marcades, chamadelle como que irades, estades pedindo todos os centros e localidades das provincias que seleccionedes, vale? Porque tamén é moi habitual iso de deronme un centro que eu non pedín nas miñas peticións. Claro, non pediche nas túas peticións, pero sí que o pediches porque pediches todo Galicia porque ordenaches as 4 provincias. Tamén é habitual xente que diga como me puideron dar taboada se eu só pedín centros de Lugo. Claro, para que non é que pediras só centros de Lugo. Pediches centros de Lugo nas peticións, para que na sección de provincias pediches Lugo, porque pensabas que para pedir Lugo tiñas que poñer a provincia de Lugo para que che daran algo en Lugo. Non. Se pos a provincia de Lugo, estás pedindo absolutamente todos os centros e localidades desa provincia. Vale? Despois, esa segunda imaxe é porque hai moitas veces que nos atopamos con persoas que dicides: eu non participei no CADP por esta especialidade. Como é posible que me dean? Vale. Aquí normalmente a explicación é o que hai que revisar son as participacións nos CADPs de anos anteriores. Porque hai moita xente que pode dicir: eu, imaginadevos, estou na lista de castelán e nas de galego, e participo por castelán e por galego. Pero resulta que por galego non participo desde o ano 2019. Entón, claro, chegamos ao 2025, sempre me adxudicaban por castelán, pero este ano non había vacante en castelán, e entón adxudicaron por galego. Pero eu digo, pero se eu nunca participei en galego, porque claro, non me lembro que no 19 presentei unha instancia, e encima digo, é que este ano non participei por galego, porque como só hai que pedir por unha especialidade mínima, eu só pedín por castelán, claro. Pero despois entramos na sede, vemos que hai unha participación do ano 2019 de galego, é o que están facendo acollendo esa instancia. Por qué? Porque calquera participación que fixarades no CADP desde o ano 2018, a aplicación de oficio xa vos la está acollendo. Vale? Entón xa digo, cando vos pase isto de eu non participei por esta especialidade, déronme, pois un dos motivos é ese, vale? E outro dos motivos, volvendo ás especialidades de castelán e de galego, imaginadevos que levades non sei cantos anos adxudicándoos por galego, que é a de código 053, 590.053, en cambio castelán é 590.004, vale? Entón, xa digo, levas participando non sei cantos anos por galego, sempre che dan por galego, no CXT, digo, no CADP por castelán participaches hai non sei cantos anos, e este ano de repente danche por castelán, e non atopas explicación, porque dis, por que me deron por castelán se eu non participei este ano? Bueno, pois é por unha cousa relacionada co que dicíamos antes. Ademais de mirar as instancias presentadas en anos anteriores, se presentaches unha, noutro ano están xa collendo, para que encima a adxudicación é por códigos. É dicir, se vas ter dereito a que che adxudiquen en castelán, vanche dar antes en castelán
que en galego, porque castelán ten o 004 de código e galego ten o 053. Neste caso, que se pode facer? Pois dicir esta persoa provisional renuncia a participar no CADP pola especialidade de castelán e quédate participando só na de galego. O que pasa é que hai que dicir e ter en conta tamén que facer iso non implica que despois che vayan dar pola de galego, porque pode ser que na de galego non chegase a ti a adxudicación. Iso xa serían comprobacións que habería que facer no momento e a cada persoa que estivese neste caso, vale? Con respecto á restricción de zona ou de concellos ou de provincias para sustitucións, o que vos vou comentar, primeiro que hai, como xa dixen, restricción de provincias na que non hai ningún tipo de xustificación e restricción de concellos nas que a administración sí que nos pide un tipo de xustificación, vale? Entón aquí simplemente me vou centrar neses motivos que cambiaron nestes últimos anos debido a unha modificación que, se non me equivoco, foi no ano 2022-2023, por aí foi, do acordo de interinos e interinas, vale? Entón voume centrar só nesas cousas, digamos, novas, novidosas, vale? Por exemplo, novidoso é que temos que ter en conta que a día de hoxe, cando cando restringimos por concellos, por coidado de fillos e fillas, a idade hai que comprobala a 1 de setembro de cada curso académico, vale? No caso de contratos laborais, tamén é moi importante ter en conta que a día de hoxe vale calquera tipo de contrato. É moi frecuente aínda que a día de hoxe haxa moita xente que pense que só serven contratos temporais. E non, a día de hoxe serve calquera tipo de contrato, incluso, como vedes na imaxe, calquera tipo de, contratos de autónomo sempre cando teñas unha antigüidade nese réxime de 6 meses, vale? Tamén se modificou sustancialmente o tema da ampliación de estudos. Ata hai uns cantos aniños xa podías incluso renunciar por escola de idiomas, xa había anos que non se podía por escola de idiomas. Antes podíase por FP, xa digo, ata hai nada podíase por FP, pero agora xa tampouco se pode por FP, e hai moita xente aínda a día de hoxe que sigue pensando que se pode renunciar por FP, hai que trasladarlle que non é así, é que agora só se pode restringir concellos por graus, mestrados ou doutorados. No caso dos graus hai que inscribirse, matricularse nun mínimo de 30 créditos. E no caso dos mestrados ou doutorados, no 30% dos contidos. Tamén agora, a día de hoxe, que antes non tiña, pero a día de hoxe sí, hai un prazo máximo ou un límite de 3 anos para renuncias por ampliación de estudos, vale? Si que ben é certo que no caso dos graus e doutoramentos podemos ter dereito ata un cuarto e quinto ano, pero tendo en conta que nos graus hai que ter 90 créditos superados nos cursos anteriores, en primeiro, segundo e terceiro, para que nos den despois un cuarto e quinto ano, vale? Estes son pois os principais cambios que houbo con respecto aos motivos de restricción e tamén dos que máis preguntas se fan habitualmente. Comisións. Con respecto ás comisións de servizo, aquí tamén fixadevos que o puxen como un pouquiño máis grande ocupando a folla porque ten máis importancia. Desde o meu punto de vista, a verdade é que o tema de ordenar as provincias cando estamos facendo ou solicitando unha comisión de servizos, sexa de saúde, de conciliación, eu sinceramente non lle atopo moito sentido, porque realmente unha comisión enténdese que se pide para un centro que realmente che permita conciliar. Eses centros o habitual é que estean preto do teu enderezo. Entón, hai moita xente que por descoñecemento, aínda que podría ser que fose adrede para ter máis interino, sustituto, para ter máis posibilidades de... Bueno, aí xa non vou entrar. Pero hai moita xente que descoñece o mesmo que dicíamos antes no CADP. Se marcas as provincias, estás pedindo todos os centros e localidades das provincias que ordenes. Entón, desde o meu punto de vista, desde logo, nunha comisión de saúde ou de conciliación, a non ser que alguén me queira dicir outra cousa e argumentarme o contrario, desde o meu punto de vista, moito sentido non ten. Entón, hai que ter moito cuidado cando se pregunta sobre isto das provincias, pois ter e ser consciente diso, de que xa as marcas estás pedindo toda Galicia. Despois tamén, isto dos 3 anos fai referencia a que ata hai nada, ata hai moi pouco tamén,
cando falábamos de comisións de saúde, estaba moi extendida a idea de que se pasabas 3 anos, se che conceden 3 anos unha comisión de saúde, xa non che iban conceder máis. Primeiro, iso xa, de partida, xa era un erro, porque sí que había comisións, dependendo do motivo de saúde, que poideran estenderse máis aló dos 3 anos. Pero que a día de hoxe, o fragmento da orde que facía referencia a isto de que a partir dos 3 anos, pois, bueno, digamos que serían máis estritos, iso eliminouse. Vale? Por lo tanto, a día de hoxe non se pode dicir nin transmitirlle a ninguén que unha comisión de saúde só se pode pedir durante 3 anos, porque non é así, sería falso, vale? Ben, esta non sei como chamarlle imaxe bonita que incluín aquí, que realmente son 2 imaxes, vale? Isto é simplemente para tratar o tema de familia monoparental a respecto das comisións de conciliación, vale? Sabedes, seguramente, que no caso de que sexamos unha familia monoparental, podemos ter dereito a máis idade, é dicir, pedir a mesma comisión, o mesmo tipo de comisión, pero ata máis idade do fillo ou fillas que teñamos, vale? Non me lembro agora exactamente, pero imaginadvos que unha persoa pode solicitar unha comisión tipo 1 ata que o rapaz ou rapaza teña 3 anos, pero imaginadvos que seas unha familia monoparental, pois pode dela pedir ata que teña 6 anos, vale? Xa digo, non me lembro agora exactamente se son esas as cifras, pero por aí andará a cousa. Entón, imaginadvos, pasaron os 3 anos, e alguén nos di: teño este problema, acábaseme a comisión, teño unha miña parella tal, bueno, pois podemos dicir, mira, hai unha solución, que é que ti esteas empadronado nun sitio diferente ao que está a túa parella, que é o que fixen eu aquí nesta imaxe, é dicir, aí vedes na esquerda o pai coa filla, e na dereita vedes noutra casa a nai soa, vale? Isto non quere dicir que despois a nai saia desta casa e vai a convivir pa outra casa, pero o que hai que ter en conta é que a nai está empadroada nunha casa e a nena co pai empadroada noutra, vale? Isto, a efectos da orde, xa sería unha familia monoparental, é dicir, con que esteñamos empadronados en distintos enderezos, somos unha familia monoparental a efectos da orde e temos máis idade para poder pedir a comisión polo neno ou pola nena, vale? Sí que é certo que ás veces isto faise, a Consellería pide, eu o que teño visto agora é que a rexeitaran, que se pidan cousas tipo unha declaración xurada de que efectivamente vives só no domicilio ca túa filla. Bueno, aí xa vai na responsabilidade de cada un, vale? Pero para que me entendades, a efectos da orde de comisións, o único que miran para saber se unha familia é monoparental é estar empadronados en distinta casa. Eso é o que vai na orde, é o que di a orde e vai a misa, vale? Ben, con respecto ás comisións, quería comentarvos tamén outro tipo de cousas, como que no caso das comisións de saúde hai outro prazo distinto ao que falábamos antes dos 10 días hábiles desde que se publica a definitiva do CXT, que é o prazo das comisións sobrevidas. Este prazo normalmente, se non lembro mal, é no mes de agosto, é no verán, vale? E tede en conta que é só pa causas sobrevidas, é dicir, calquera cousa que de saúde que che pase a ti ou a un familiar, que xa sabedes que hai comisións de saúde propias e comisións de saúde familiar. Entón é algo que teña lugar entre que rematou o prazo das comisións anteriores e o prazo das sobrevidas, vale? Despois tamén, con respecto ás comisións de conciliación, hai moita xente que non sabe que ten dereito a pedir unha comisión no caso de que estea pois nun embarazo que teña unha data de parto anterior a marzo do ano seguinte. Por exemplo, se no 2025 hai unha parella que está embarazada e queren pedir comisión, poden facelo sempre cando o parto estea previsto para antes de marzo do 2026, vale? E do mesmo xeito, hai que ter en conta que a idade dos fillos computa a 31 de decembro do ano anterior. É dicir, no prazo de solicitude das comisións de 2025, que será, lembrade, en abril-maio,
aí a idade dos fillos hai que mirala a 31 de decembro, é dicir, dentro duns días, a 31 de decembro de 2024. Vale? Con respecto ás comisións, deixei pro final esas comisións que tamén existen, aínda que son menos empregadas, é que hai moitas dúbidas sobre como pedilas. Vale? No caso das comisións de concelleira ou concelleiro, estas pídense directamente no CADP, no prazo de participación no CADP. E o que hai que facer é moi sinxelo, é enviar a credencial que temos de concelleiro ou concelleira a Recursos Humanos, e Recursos Humanos xa nos fai un cambio, digamos, na aplicación para que participemos cunha comisión por concelleiro ou concelleira, vale? É así de simple. As comisións de violencia de xénero, esas pídense no prazo das comisións de conciliación e de saúde, pero pídense a través dunha comisión de saúde propia, ou polo menos é o que facemos nós cando temos que axudarlle a alguén con este tema, vale? E pídese como unha comisión de saúde propia, e aí na Comisión de Saúde Propia achegas as sentenzas e todo o que se teña que achegar neste caso, vale? Lóxicamente, pois aquí, aínda que o pides por unha Comisión de Saúde, non che fan falta informes médicos, vale? Que se os tes, pois tamén os metes, vale? Pero o fundamental, pois, é a sentenza de violencia de xénero, metela, xa digo, no procedimento como se fose unha Comisión de Saúde Propia, despois faz as peticións, é todo igual, vale? Ben, avanzamos ao concurso de orientación e ao concurso de adultos ou adultas. Neste caso, fixen este esquema que na miña cabeza está moi claro, pero como a miña cabeza é medio cuadriculada, pois igual así a simple vista pois non está tan claro, pero o cadro fai referencia a que ocorre cando alguén participa no concurso de traslados e ao mesmo tempo no de adultas e orientación, é dicir, se lle adxudica nun, que pasa co outro, se lle adxudica no outro, que pasa co un. Entón, vou explicalo, a ver se se entende. Vos imaginadevos que eu, Pablo, participo no concurso de traslados como participante voluntario, porque xa teño destino definitivo. Entón, na adxudicación provisional, eu podo facer dúas cousas: renunciar ou non renunciar. Se renuncio a miña participación, como participo voluntariamente no concurso de traslados, xa rematou. Ao renunciar, rematei. En cambio, se non renuncio á adxudicación provisional, pois terei que esperar a unha posible adxudicación definitiva. Vale? Pero se eu, Pablo, ao mesmo tempo participo no concurso de adultas ou de orientación, a participación aquí é voluntaria para todo o mundo, cando saia a adxudicación provisional, podo renunciar ou podo non renunciar. Se renuncio, pois pasa o mesmo de antes, xa non sigo participando no concurso de adultas e orientación, polo tanto, nin CXT, nin adultos, nin orientación, non me van dar nada. En cambio, se non renuncio, pois quedo pendente dunha adxudicación definitiva de adultos ou de orientación, ou que non me adxudiquen, vale? No caso de que me adxudiquen, vale, e non tivese renunciado ao concurso xeral de traslados, pois a miña instancia do CXT xa vai desaparecer porque xa fun adxudicado. Polo tanto, a miña participación xa remataría aí, vale? Despois, por outro lado, está a participación no concurso xeral de traslados forzosa, é dicir, xente con destino provisional, funcionalidade en prácticas, que, como vedes, salteime a adxudicación provisional porque ese colectivo non pode renunciar. Entón, como non pode renunciar, está a expensas dunha posible adxudicación definitiva en calquera caso, vale? Pero é que esas persoas que participan obrigatoriamente no CXT poden participar se queren voluntariamente no de adultas ou no de orientación. Estas persoas, cando participan na adxudicación provisional, tamén poden facer dúas cousas, porque estamos falando de concursos voluntarios, ou renunciar ou non renunciar. Se renuncian, estes, obligatoriamente, como participan forzosos no CXT, van quedar igual a expensas dunha adxudicación definitiva no concurso xeral de traslados. En cambio, alguén que lle adxudiquen provisionalmente e non renuncie, ten dúas opcións tamén. Que lle adxudiquen na definitiva, polo tanto, se acabou, vanche adxudicar ou no de adultos ou no de orientación, e xa pares de participar no CXT, porque che borran a instancia, como no meu caso, ou, se non che adxudican, como participas forzosamente no CXT, quedarás tamén a expensas dunha posible adxudicación definitiva no CXT. Resumindo, que se me dan no de adultos e no de orientación, está claro que no CXT deixo de participar.
vale? Iso hai que telo en conta, sobre todo, pois, a hora de pensarnos se renunciamos ou non, ou de orientación, se queremos que nos den o CXT, etcétera, etcétera. Pero, bueno, explicando isto, espero que decidilo, pois, xa vos sexa un pouco máis doado. Ben, isto da fins, itinerancia e bilingüismo, metino aquí cara ao final da explicación de todos estes concursos, porque digamos que é algo que afecta a todos os concursos dos que fun falando pois ata agora, vale? Por exemplo, as afíns no CXT non se poden pedir, vale? Non existen afíns no CXT, e no CADP nas comisións de servizo pois sí que existen afíns, vale? E temos que ter en conta que non é necesario que dupliquemos unha petición con afín e sen afín no caso do CADP. Vale. Con respecto á itinerancia, existe tanto no CXT como no CADP como nas comisións. Que pasa? Que no CXT as peticións con itinerancias as facemos, temos que duplicalas, é dicir, temos que pedir o código con e sen itinerancia, o mesmo código, gastar dúas peticións. En cambio, no CADP nas comisións pasa como coas afíns, non é necesario duplicalo, porque cando pedimos unha vacante con itinerancia, xa estamos pedindo tamén primeiro, ademais, sen itinerancia, vale? E por último, deixei o bilingüismo, no que tanto no CXT como no CADP como nas comisións temos que duplicar o código, é dicir, facer petición bilingüe e despois non bilingüe ou ao revés. Ben, paso xa a falarvos, como vos comentaba ao principio, pois de outro tipo de mobilidade, como poden ser as permutas. Das permutas no que me vou centrar é nos prazos, que é normalmente polo que máis pregunta a xente, vale? E tamén falarei despois un pouquiño pois de algo relacionado tamén co prazo das definitivas, que é outra pregunta que se fai moi habitualmente, vale? Con respecto ás provisionais, os prazos, como a día de hoxe o CADP sae a principios de agosto, hai dous prazos para pedir permutas. O primeiro é 10 días hábiles desde que se publique a resolución definitiva do CADP e o segundo prazo é de 4 días hábiles desde o día 1 de setembro, tendo en conta que neste segundo prazo só pode participar quen non o fixo no primeiro prazo. Vale? Con respecto ao profesorado que non está obrigado a participar no CADP, porque os prazos anteriores era para profesorado obrigado a participar no CADP, como vedes aí, para quen non este obrigado, é dicir, para persoal que teña destino definitivo e queira permutar entre eles, pois hai un prazo específico do 15 ao 31 de xullo. Aquí unha pregunta tamén moi habitual é se eu son definitivo e quero permutar cun interino, cun provisional, etc., cando o fago? Pois, lóxicamente, non che queda outra que facelo no único prazo ou nos únicos prazos que poden o persoal obrigado a participar no CADP. É dicir, terías que permutar ou 10 días hábiles despois do CADP, da resolución definitiva do CADP, ou 4 días hábiles de setembro. Despois incluín aí abaixo esa imaxe que simplemente é o procedimento que hai na sede electrónica para solicitar permutas. É dicir, aquí sí que non hai confusión, como víades ao principio, con aquelas imaxes que todas as páxinas parecían a mesma. Non, aquí temos un procedimento específico que é o ED 002A e que non debería ter ninguna perda e que ademais é moi sinxelo de cubrir. O que hai que ter en conta é que as dúas persoas que soliciten a permuta son as dúas persoas as que teñen que cubrir cada en súa instancia na sede electrónica. Despois, con respecto ás permutas definitivas, hai unha pregunta que é moi habitual, que é cando teño que facer unha permuta definitiva se quero levála a cabo. A ver, aquí o habitual, ou o que di a administración, é que se fagan cara a finais de curso. Entón, maio adoita ser o mes indicado para isto, porque pensade tamén que as permutas definitivas fanse con vistas ao vindeiro curso. Entón, normalmente en maio, pois é o prazo para facer este tipo de permutas. Despois, hai outro tipo de concursos que tamén non deixan de ser concursos que facilitan a mobilidade do profesorado e que deixei para o final xa desta, imos chamar, formación, e nos que non me vou parar moito. O único que vos vou dicir é que teñades en conta que son concursos que habitualmente saen despois de que se publica a adxudicación definitiva do CXT, é dicir, unha vez publicado o CXT, ides vos a topar que empezan a sair distintos concursos nos que, se cumprides os requisitos, ides poder participar, e que tamén vos poden axudar pois a ter
un destino distinto a un que vos desen no CXT e que non vos gustase moito, vale? Aquí estamos falando, por exemplo, do concurso de direccións, de asesorías na consellería, estamos falando incluso do PIALE, de asesorías do CAFI e CFR, postos no exterior, atención preferente, equipos de orientación específico, prazas, convenio ou programa, etcétera, etcétera. E, bueno, con isto remata este vídeo que quixen facer así falando un pouco de todos os procedementos de mobilidade do profesorado e das dúbidas máis frecuentes que xeren, xa digo, sen meterme moito no tema de participación, baremación, etc., porque diso xa tedes vídeos nesta canle de YouTube e ademais na miña páxina web agora tedes disponible tamén moita información sobre baremo, calculadoras, etc., etc., vale? Así que nada, vémonos no seguinte vídeo.